O galego, hai que dicir que foi a lingua de notarial, a lingua das catedrais, a lingua dos mosteiros en toda a época medieval. Hai unha serie de circunstancias que levan a que o latín quedase xa como lingua morta, entón que a xente sentise necesidade de escribir no idioma propio, non? Sempre se di que houve unha lei de Afonso X Sabio que mandou que se escribise en romance. O documento máis antigo sitúase no 1228 e a partir do 1250, máis ou menos, con os documentos anteriores, é cando se empeza xa a escribir definitivamente en galego. Aparece a toponimia, aparecen os nomes en galego, aparecen moitas veces curiosidades, claro. Teño un documento de Monte de Ramo en que un señor que está cunha cadea na gorxa e atado polos pés fai o testamento porque está condenado a morte e van a matar. Incluso en algún se atopa unha maldición. Tamén os frades a veces se enfadaban. Acordome un que debía estar moi enfadado con outro que chama Afonsillo, dille ali unha serie de descalificativos que quede cego e ainda que outras cousas peores. Hai bastantes edicións de distintos mosteiros, ou en parte ou en todo, por exemplo, de Zanarova ou de Oseira. Hai xa bastante documentación publicada, pero queda moita aínda por publicar, non? Ben falado. Que dan as vacas? Leite. Ves como sabes? Isto que nos contou hoxe o profesor Ramón Lorenzo é moi importante. Na Idade Media, en Galicia, facíanse as escrituras públicas en galego. Vostedes teñen que comentar cos amigos e cos veciños porque estas cousas teñense que saber. Despois prohibírono, como pasou no caso do inglés. E durante centos de anos os nosos avós non puideron deixar no testamento o que tiñan na mesma lingua en que falaban. Xa levamos 25 anos en que felizmente se pode, así que se vostede ten que facer unha escritura pública de compra, de venda, de hipoteca ou de testamento, fágao na mesma lingua en que fala. Se ben o mira, non pode deixar nada de máis valor ca a lingua na que aprendeu a falar e a amar. Abur.